I'm going to a town that has already been burnt down. I'm going to a place that has already been. Fenómeno que se nota aí. Outro cadro, conducía para ver o seu amigo, Jonathan, a través dos Wolds en Yorkshire, que é un parque que é unha especie de parque que hai pola zona de Yorkshire. Decidiu e realmente se deu conta da beleza de Inglaterra e da beleza da paisaxe inglesa que antes el non podía valorar. Isto pasa moito, non? Cando eres novo nunca valoras o que tes, nunca valoras de onde és, pero cando te volves maior, cando te volves máis vello, te das conta de que realmente eso é o que és ti, e o redescubres outra vez. Entón, el redescubriu Inglaterra, as colores da paisaxe, a luz ou a falta de luz, e no ano 2007 mandou outro cadro a Summer Exhibition que era enorme, porque unha das cousas que el lle gusta é que os cadros sexan enormes, o sea, é que os cadros que hai na Royal Academy ahora mismo, vedes esta parede dali? Pois o doble desa parede. El pinta, digamos que divide o canvas en 50 partes e pinta cada parte separadamente. Entón, no ano 2007 mandou este cadro enorme que estivo na Summer Exhibition e a raíz de aí nos lle dixemos: mira, te damos as galerías, fai con elas o que queiras. Pinta por 5 anos as paisaxes de Yorkshire e te damos as galerías completamente para ti. Claro, eso era un risco, porque claro, nós temos que cobrar entradas, non somos un sitio gratis, gratuito, entón a exposición tiña que ser de certa calidade. Entón, nada, como nos confiábamos en que el podía facer unha gran exposición, lle dimos 5 anos para que pudiera pintar tantos cadros como puidera para cubrir as galerías. Non sei se estivedes ali, pero é enorme. Entón, esta exposición é o resultado deste proceso, non? De descubrir Inglaterra e o risco que tomou a Royal Academy, non? Con el. Estes son veces como divide as pinturas. Este é interesante, tamén está dividido, creo que son non sei cantos son, creo que son 15, mira, aí está. Aí, el pasaba por esta zona cada día, e un día chegou, se deu conta de que dous árboles que había por aí estaban mortos. Claro, ese é o proceso natural, non? Da paisaxe. Volveu a semana seguinte e talaran moitos máis árboles. Entón, digamos que aquí se ve a dor, non? Estas colores tan dramáticas, é un pouco o reflexo de que do proceso, do ciclo vital da paisaxe que pode ser o proceso vital de calquera de nós. That has
Hockney? Pois David Hockney é un artista británico que naceu no ano 1937 e que é un dos pintores, fotógrafos e filmmakers de Inglaterra. Ten 75 anos e durante 75 anos foi famoso en Inglaterra e tamén en Estados Unidos, onde viviu casi 40 anos. Que pensas da súa pintura? Bueno, a súa pintura a min me parece como moi alegre e como que te eleva o espírito, non? Se estás triste ou non tes un bo día. A min o que me gusta desta exposición en particular é o seu descubrimento da terra, non? De onde era el. E como emigrante que son e como galega, non? Digamos que sinto ese vínculo coa terra e esa nostalgia da túa infancia ou de onde cresciches. Cal é teu traballo na Royal Academy of Arts? Pois eu traballo como marketing manager na Royal Academy e a miña función é promocionar exposicións. E unha das exposicións que promocionei ultimamente foi David Hockney.